empezar sempre dicindo onde estamos. Mira, aí, Ribeira, a ría da Arousa. Alá, o que pasa co sol non vai permitir, impresionante. O archipiélago de Sálvora. Sálvora, Sagres, Sonoro, Bionta. Sí. Alá o interior da ría, Vila García, estaría por alá. Palmeira, Rianxo. E por aí, detrás destas pedras, estaría Currubedo e Aguiño. Bueno, voume deixar de... Aí ali está a Illa do Noro. No, do Noro non, da Illa de Rúa. Hai unha lenda preciosa. Un día vos contarei, porque creo que vou volver a ir outra vez ás illas. Se vos apetece, claro. Bueno, Capilla de San Guillermo. Eu vine aquí a contar do que a mí me gusta. Rituales máxicos, crenzas, que deste lugar. Mirad, está aquí, se fai unha romería importante, unha das grandes romerías daqui, do Barbanza. Pero conta a tradición que as mulleres, para buscar ventos favorables e protexer os maridos cando había temporales, eran capaces de regular o tempo. Entón, as mulleres dos mariñeiros, sobre todo, viñan aquí e movían, viraban unha tella, dicían, vou virar unha tella. Viraban a tella e buscaban de ventos favorables para que chegaran a terra sin problema. Dicen que subían polo Penedo. O Penedo faltalle un cacho, porque aquí fixeron obra de cantería. Se mirades aí, están os dentes, Que lle estorbaría o Penedo a alguén? Bueno, a capela é do século XI, creo. Xa choveu, conserva no interior restos. Eu nunca pude estar no interior. E ali, mira, ali non sei se se pode mirar. Currubedo e Aguiño, que espectáculo. É o mar, que grande é o mar. Bueno, tamén dicen que as mozas solteiras viñan aquí ao San Alberte e tamén viraban a tella para buscar amores. Viraban a tella e ese ano iban coller pois un amor. Sí. Tamén había outro ritual. A mí me gusta isto dos rituales. Non sei se vos gusta a vos. Nunca me comentades se estas cousas vos gustan moito ou vos gustan pouco. A mí sí, vou seguir facendo este contido, aunque algún me diga, pois non me gusta, son crenzas. Outro dos rituales que había aquí, ou que se facían aquí, é que na parte de atrás da capela hai unha porta, hai dúas ventanas. Eu creo que agora xo fan en dúas, pero originariamente era nesta que posiblemente sea da época do siglo XI, creo que. Bueno, ali tamén hai, mirad que ali na San Cristía tamén hai, vedes. A ver se, aí tendes unhas tellas. Que se facía? Para saber se ibas a encontrar amores, a persoa que buscaba unha resposta viña, eu vou non facer, logo a ver se me poñen en directo, porque logo alguna vez teño feito estes rituales e decidas, xa está, o Xan fixo trampa porque acertou. Entón te poñías a unha distancia, mira, aí hai un montón de tellas, o sea, que a xente cree nestas cousas, viñas e tirabas unha tella e se quedaba no descansillo, quedou a primeira, o sea que amores xa, pero inminentes. Pero eu como tiña medo de fallar, colli máis tellas. Esta non. Esta non hai amor, tampouco. O sea que a cousa non é doada, outra máis. Logo, en directo, que quedou arriba. Aí ten que quedar a tella. Entón, se acertas a primeira, bien, colles amor xa inminentemente. Se fallas unha vez,
e acertas a segunda, pois tardarías 2 anos. Ya. Eso dice. Aí o deixo. Capilla do San Alberto, Rianxo. Tá logo. Un saúdo.